Preocupados pola situación que se está a dar en Banda ao Río e despois de manter unha primeira xuntanza cun grupo de veciños residentes na zona que lle trasladou os problemas existentes, derivados na súa maior parte por problemas de drogadicción, ruídos e falla de seguridade, o Executivo local vai acometer diferentes accións de cara a mellorar a actual convivencia no barrio. A primeira delas será o incremento policial na zona, co fin de disuadir calquera acto vandálico e delictivo, ademais de levar a cabo un control exhaustivo do cumprimento de horarios por parte dos locais de ocio nocturno ali existentes. Con respecto ás fallas de seguridade, pois, dentro do Goberno Municipal, o que fixemos foi implantar unha campaña de presenza efectiva da Policía Local na que nós podemos establecer algún tipo de operativo, non? Nese sentido, pois, dentro da Policía Local estáse facendo un reforzo da presenza policial na zona para evitar ese tráfico de estupefacientes e calquera tipo de actividade vandálica ou delictiva. O rexedor informou que o Concello está a traballar tamén no ámbito social para ofrecer alternativas ás persoas con problemas de drogadicción mediante a intervención da Unidade de Condutas Adictivas e dos educadores de rúa. Sabemos que é unha cuestión complicada abordar ese tema só desde o ámbito policial, por iso, dentro do Concello, lles informamos aos veciños e veciñas que dende a Unidade de Condutas Adictivas do Concello de Ribeira pois tamén estamos tratando de axudar a todas esas persoas que teñen unha dependencia das drogas para permitir que poidan sair desa adicción que teñen. E ademais, pois, establecer campañas nos colexios informativas que lles permitan á mocidade pois, evitar ese contacto coas drogas. Por outra banda, o Executivo ribeirense ten intención de levar adiante tamén un programa de vivenda, co fin de facerse con determinados inmobles na zona, hoxe sen uso, e destinalos á vivenda pública. Dentro do Concello xa empezamos a traballar para adquirir ou facernos coa propiedade deses inmobles que están en desuso e poder poñelos a disposición da cidadanía mediante alugueiros asequibles ou vivenda social. Isto, evidentemente, é un traballo a medio prazo, que se vai a ver a medio prazo, non é unha cuestión que poidamos solucionar dun día para outro, pero estamos comprometidos en abordar toda esta serie de problemas que nos trasladan os veciños e veciñas do barrio de Banda ao Río, sabendo que moitos deles pois, van verse ao longo do tempo, non?